Este ano comemórase o centenario do nacemento de Olga Gallego, arquivista, historiadora, docente, membro da Real Academia Galega, a primeira muller que ingresa na Real Academia Galega, e dende o Grupo Municipal Socialista solicitamos que se inclúa o seu nome no rueiro ou nun espazo municipal público eh, vai sendo hora que dende o Concello se recoñeza a unha pioneira como é Olga Gallego. Lembran os e socialistas que Olga Gallego foi a figura feminina que máis respaldo sacadou de entidades e asociacións na proposta feita para o rueiro do ano 2019, cuxo obxectivo era camiñar cara a unha paridade palpable e que en reiteradas ocasións preguntaron polo punto no que se atopa esta iniciativa sen obter resposta de ningún tipo polo momento.